Opa, xentiña da boa. Aquí levo, mira, xa vou a pajar, Isto xa está feito. Casi 3 horiñas facendo estas cebolas acarameladas. Pero mirade isto. Vou a pajalo xa porque xa o teño listo. Mirade isto. Mirade isto. Non me digades que isto non dá ganas de meterlle un bocao así directamente. Isto metemos agora un pan e depois en riba metemos un bisté por riba e coidado, temos un bocata que xa lle gustaría moito mi madriña a todos estrellas Michelin e tal comer un bocata que te mira pa aí, Virguería. Bueno, sabedes para que vamos usar hoxe? Imos usala para facer un estufado de faisán e castaña, que estamos no tempo. 4 ingredientes, A ver, 4, 5, 6, vale. Pataca, mazá, castañas, manteiga, un chisquiño de vinagre, loureiro, allo, unha copiña de coñac, aquí teño un pouco de caldo, de carne, e aquí teño fariña, punto, sin máis. Fártenos o faisán, Claro, dicir, bueno, sí, isto sí, pero non todo o mundo anda con un faisán por aí pola horta e tal. Estou de acordo. Pero para que vexades que podemos, de verdad, vamos a facer unha receita que está aquí arriba, está moi, moi, moi rica, con estas 4 cousiñas, nada máis. Un estufado de faisán ben feitiño. Bueno, e para eso temos a faisán, que creo que este faisán femia, o que me vai a traer é un faisán femia, está me dicindo aí María que está detrás, efectivamente. E claro, hai que buscar o macho, a ver onde dá o Rafa Durán. Non quero dicir Rafa, que sexas o macho, o que pasa é que ven má cabeza, non sabes? Así que a ver por onde andas voando, paxariño. por onde andarás buscando esa faisana. Don Rafa Durán, compañeiro meu, donde andas voando? Hola, Xoanqui, amigo, oído en Brandariz, chef, concello de Tordoia. Porque se queres faisán, eu veño onde está o mellor faisán, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. E falando de faisán, ti sabes cal é o paxaro máis antigo? O pingüino. Sabes por qué? Por qué? Porque é en blanco e negro. Estou con Luis de Cinexética Brandariz con esta peza tan bonita que é un animal precioso, hai que dicilo, Luis? Sí, Por que tan bonito este animal? é un faisán común, Un macho. un macho, faisán común, macho. Ajá. É bonito porque, a ver, agora xa ten todos os colores, está prácticamente terminado, ten prácticamente 6 meses, entonces está totalmente terminado. De cola, Ajá. unha cola que, como se pode ver, un pico perfecto e o collar. Isto sería un faisán totalmente terminado para soltar en calquer coto de caza. Porque ti crías, como di a nome da túa empresa, Cinexética para a caza, non? Crías para a caza. Si, nos criamos Para os cotos. para sociedades de caza, Vale. para sueltas en repoblacións e cacerías. O animal está preparado para irse ao monte os 6 meses? Sí, a partir dos 5 meses está totalmente terminado. O faisán ven dun proveedor de un día, témolos durante 2 meses en unha nave de cría, e a partir dos 2 meses pues, salen para estes voladeros que están sembrados con, bueno, como pode ver, con maíz e cereal. E eles, pues, por si solos vanse alimentando con a base desta alimentación. A parte dámosle cereal e trigo, é unha mezcla de trigo e maíz. Eles válense perfectamente con esta alimentación despois cando están en liberdade, Cando salen ao monte, pois, como podedes ver, isto prácticamente están como salvajes. Claro que sí. E se che pregunto unha receita, sábeme mal ter o animal presente, falando da súa carne, pero é así, para o que estamos. Unha receita que che gusta a ti comer o faisán. Buah, pois eu de receitas non lle podo dicir, porque a receita é miña nai a cociñeira e máis miña sogra. Como fai o faisán ben feito? Pois normalmente fan o estofado, ou ao forno, pero eu non lle sei dicir moi ben a receita, sei que os teñen 3 ou 4 días en adobo, con allo, perexil, cebola, e bueno, o toque maestro das nais e das sogras. Por suposto. E, bueno, un bico a todas as nais, a todas as sogras, a todas as cociñeiras, e seguro que Xoanqui sábenos dicir
ese segredo que el tamén manexa do adobo desta carne de caza, ao fin e ao cabo, non? Sí, porque este é carne de caza. Bueno, Xoanqui, vale o produto ou non? Vale perfectamente. Pois aí cho mandamos, este non, este ten que vivir aínda moito. Graciñas por atendernos, Luis. Gracias a vos por estar con nós. A ti. Veremos a ver que fai Xoanqui con este produto. Graciñas. Esperemos que lle guste. Moitas grazas, compañeiros. Foi aquí a temos, Xa se ve a carniña, un pouquiño máis dura, máis preta. Aquí aproveitase todo, que a carcasa esta, vamos facer un fondo e vamos facer este estufado que vai estar moi bo. Ben, comezamos. Comezamos co seguinte. O primeiro que vamos a facer é un machucado. Mirad o que temos aquí. Temos o fígado e aquí vou quitar unha rebanda de pan que precisamos, así finiña. Moi ben. O primeiro que vamos a facer é torrar estas dúas cousas cun aceite que non vamos descartar en toda a elaboración. Collemos aceite virxe extra, metemos o fondo. Quentamos. Adiante. Arrancou. Moi ben. E despois, por esta parte, o que imos a facer é, xunto con un allo, teño aquí un machucador, e machucamos cun dentiño de allo que xa vai ir para dentro, Un platiño. Aquí estás. Moi importante, os machucados, xa falamos moitas veces deles estufados, non? Suben para arriba, moitísimo. A parte de subir para arriba, cando digo suben para arriba, non é subir pisos, é subir o sabor, a intensidade do sabor. Faise moito máis elegante con respecto a que identificase moito a un sabor de hogar, de casiña, de lar, vale? Temos que tratalo con moito cariño, porque é nunhas partes primordiais e esenciais. Entón, con isto que quero decir, cariño, todas estas cousas, que o que temos que facer que non se nos queme o allo, por exemplo, vale? Imos meter o fígado, tener cuidado agora, porque o fígado pode saltar un pouquiño, ten humidade, pero aquí imos a facer o fígado e de paso imos aromatizar. Podedes facer con máis ervas? Sí, podedes facer con máis ervas. Pensad unha cousa, cando botamos moitas ervas, moitas cousas e tal, o que estamos a facer é apagar un pouco o sabor. Vale, aquí, eu non sei vos, pero non como un faisán todos os días. Por lo tanto, apagar o sabor de polvo que colles e estás mercando aí, pero apagar o sabor dun faisán, me cachis en plin, Cando non sei como todos os días, me cachis. Aí xa. Vale, estalliño. Aí. Vamos facer un pouco máis, para que non salte, aguantamos aquí polo medio, pero eso tense que facer. Este fígado tense que facer un pouquiño para que machuque. De todos os xeitos, como vai integrado uns 10 minutos antes de que finalice a cocción, casi todos os machucados non o botamos desde un principio, botámolos ao final. Pois entón vaise facer tamén, ainda quedalle outra cocción. Digamos que non vamos a comer o fígado do faisán así a medio cocer, ni nada por estilo. Por eso non vos preocupedes. Agora o que queremos que facer é que se desfaga o fígado, vosotros, os que vos gusta, non? Ten unha textura moitas veces así como un pouco fariñento. Entón, eso é o que fai de que eses caldos espensen un pouquiño, vale? Quieto, pajouse aquí. Ben. Aí está. Un pouquiño máis douramos este allo. Vedes xa como colleu esa tona aquí marronciña? Aí. Apretamos así un pouquiño e xa non salta máis, non vos preocupedes. Bueno, mirade, ve de la tona que ten. Todo torradiño, ideal,
Dame un anaco de pan que así vai, con un pouquiño de sal. Vai ca cebola, está ben, primeiro unto o fígado e despois boto a cebola. Estou mirando si xa está prácticamente para machacar, vedes? O allo, e xa está feito, vedes? Bueno, imaginade como está agora mesmo este aceitiño. Ainda non acabamos con ele, Ainda non acabamos. Que ven agora? A carcasa. A carcasa do faisán. E o pescozo tamén van para dentro. Vale, isto para co. Agora, chisquiño de sal. Aí vai. E iso que se vai facendo. O teño 6, 7, 8. Pero ese aceitiño vai quedar con un saborazo. Eso é o que máis nos interesa. E aquí machucamos un pouco, vale? Machucamos un pouco bastante. Queredes botarlle un pouquiño de perexil? Xunto co allo. De feito, vou no ir a coller e vamos botar un pouquiño de perexil, eh? Sí, sí. Imos a horta. A ver, xa o teño tido máis mellor, pero este váleme perfectamente. E máis, aí está. E vamos aquí para a pía, pasamos unha auguiña. Está na casa, e total, se está na casa non hai que lavalo, hai que lavalo igual. Hai que lavalo igual. O pó, que credes? Co pó que anda por aí polo aire, pousase nos mobles, pero nas verduras isto non? Ou que? Veña, seguimos. Para adiante. Para adiante. Aquí, para facilitar un pouquiño o chollo, picamos un pouco perexil, E para dentro. Non lle vou botar máis ervas, Non. Faltame o trapo. Agarrando. Ando no aire, agarrando o trapo no aire. Ai, menos mal que non uso saias. Senón, tamén as saias iban a ser polivalentes na miña vida. Bueno. Vale. Máis cousiñas. A rebanda de pan. Ahora, como terceiro, vai esa media rebanda de pan. Por que vai de terceiro? Porque ahora vai enchoupar con ese aceitiño, que xa o temos aromatizado. Capiche? Pois por aí vai o chollo. Media chéjame, non? Aquí nunha beiriña. Eso é. E subimos 5, 6. Bueno, outro xeito, vale? Esta sobre. Isto deixámoslo aquí para botar a carcasa. Eso é. E aquí marcamos ben. Marcamos ben, interésanos moito, moitísimo. Outra cousa máis. Moi interesante, non o dixo por decir. Os cociñeiros en alta cociña e demais fanse fondos, fanse caldos, fanse cousas, non? Aquí cantidad de veces falamos de torrar primeiro os osos, tanto sexa de peixe como de carne, vai no forno, torramos ben todos eses osos e a partir de aí comezamos a facer o caldo. Bueno, esta carcasa ainda non rematou de cumprir a súa misión. Esta carcasa é ouro para facer unha sopa de fideos, un caldo. Cando digo, oi, un caldiño de polo, un caldiño de carne que temos aí por caixa, é ideal. É dicir, se non usades ahora, así como está, gardádea. De feito, unha das cousas que eu máis que me encanta traballar é cando facemos o polo ao forno. Enfornamos o polo, non? Comes o polo, a ver, pa ti a peituga, pa ti non sei que e tal. Esa carcasa que queda de enfornado ao forno, volve outra vez para o forno. Torro a ben. E fago unha das mellores sopas que podes mirar. As sopas de fideos esas faz as picas orellas. Porque sabeche, ten ese sabor torrado a polo torrado. Pois isto é exactamente igual. Esta carcasa é ouro.
Non a tiredes nunca. Nunca, porque vai para unha sopa, E vades comer unha sopa rica, rica, rica de verdade. Ben. Un pouquiño máis, Un chisquiño máis. Vale. Bueno, temos a rebanda de pan. Facemos así. Escoamos o aceite que poida ter. Quieto. Aí. Vente para aquí. Vou facer así, xa o fago aquí así intento. Porque así daqui xa o boto no machucador. Vale. Ben. Ben. Este que está torradiña é esta. Isto vou deixar. E aquí seguimos. É o máis importante, estes pasillos. Vale. E retiramos. Abajamos o lume, non porque vayamos usar máis, sino porque non quero que se queme este aceite. Hai que ter tamén esas cousiñas en conta, Mira de pai, se tu comes así xa, estou ahora da muy... Coller aí chiquichis, pichiricando aí como se fose unha nécora. Isto é marisco de cortello. Aí está. Moi ben. Vamos a facer por orden. Isto vou machacando despois, agora imos a seguir avanzando ca receita. Seguimos. Vamos a traer isto para aquí. Nun chisquiño de manteiga, temos ese aceite, imos a botar un poquinho de manteiga. Queredes seguir traballando co aceite de oliva? Parece moi correcto, Maisán, desde logo, Agora, tamén dai este toque. Isto teño apajado, Importante. Agora, collemos un pouco de fariña. E seguimos traballando aí, nese aceitiño. Seguimos traballando este bichiño. Vale, sal. Pimenta. Veciño! Hola, Isa, como estás, reina? Que tal? Como estás hoxe? Ben, aquí ando, mira que teño aquí. Oi, pois mira que che traio eu. Ai, Que Dios me traes? mío! E te botou a paticar por debaixo da porta, non é? Ven para cá, a mí como botas unha pata, métote para dentro xa. Pois eu traicho unha latiña de fa que encontrei pola casa, que dixen eu, a ver, regalaron outro día, a verdad. Pero a min isto non me entusiasma, sabes o que che dixo? Porque, bueno, hai que Non. ter para dar máis fino, muller, non me fastidies, como non te ensucias? Eu son fina abondo. Eso- Son Isabel Fina. Mira. Mira, este, eu xa sei que é un produto francés de aí do moito renombre, que vos gusta moito aos cociñeiros, por eso che o traio. É unha Porque, virguería. claro, é unha virguería, pero vos valorádelo, eu non, Hombre, como non nada. vou valorar? Bueno, pois deixamo quedar aí, porque Pois- vouche decir, porque Deixo aí. me viña, mira, ven aquí, sabes o que é isto? Que? Eso é o fígado Ah, vale, do faisán. vale. Que se non, Bueno. se nos ven sin fígado, collemos un anaquiño dese foie Dese. que hai aí e facemos o mesmo. É o rollo rápido, non sabes? Ora, se temos vale. o natural... Moito millor. Pero é que eu cunllinlle moita manía. E non me chamas repugnante que a comida, No, é que muller. eu como de todo. Pero eso solucionase rápido, como tes os brazos? Claro, moi ben. Ven, dai, Aló. machuca aquí, anda. Veña. É moito. Xa está solucionado. Mira, eu ás veces dixo, ai, ches, tamén a xente de outros países que nos ve a nós comelos percebes Buah, ou polvo. A ver, mi madre, tamén que dirá, mira que porcallán son estes e tal, mi claro, madriña ou querida. contarse os ollos como a platos, entendes? Ah, mi Pero, huevo. Claro. ai, Dios mío. Que pasou? Chegou o inverno, Teño non? que facer a infusión de xengibre, que che dixen outro día, Tamén, sí. Sí, sí. Pois mira, un Efectivamente. día estou na casa, desas veces que non tás nada que facer, oiches, e sentei e me dixen, o vou ver Sí. que poñen aquí na televisión, e estaban dando unha reportaxe de como se facía o foie. Ah, contame, veña. E non o volvín a querer. Contame non, contanos a todos. Bueno, pois o foie resulta que os patiños
danlle de comer así. Patos. Se empezamos con diminutivos xa empezamos a sensibilizarnos esas cousas. Bueno, patos. Os patos métenos nunha Parrulos, caixa. mellor. Os parrulos métenos nunha caixa e daquela que só lle saia un fuciño así e cébanos, danlle de comer así, Que va, entendes? eso encontro. E daquela, bueno, ali decían así, e daquela así o fígado pónselle así, médralle, sobrealiméntanos. E médralle como unha pelota, oiches? Bueno, E pues- dai quitas o foie. Bueno, entón, que hai que facer? E non Hai que me facer, chistou. hai que ir a xunto esta xente. Me chistou, Hai que ir a xunto esta xente a donde vai Rafa Durán, entendes, que eso atopa sí. os alimentos máis ecolóxicos, os bichiños ben Sí, coidadiños, sí. ben coidadiños, e xa está, Moi solucionados. ben, Que che ecolóxicos, parece? sí, eso sí, moi Ben, non? ben, así, Bueno, sí. pois xa está, por aí vamos. Despois dicían que eso xa era dos tempos dos romanos, oiches? Ah, sí? Que os cebaban con fijos. Con fijos. fijos, E despois co doces que son, quitabanlle. flipa. Pois si, quitabanlle o fígado, daí o foie, e despois, bueno, o fígado, vaya, que o metían en leite con mel para Ainda máis doce. aromatizalo, sí, señora. Mira, eso non o sabía eu, ves? Ai, O de de verdad? que iban cebados e todo eso sí que o sabía. Pero eso non o sabía eu, Isto moi xa está. interesante. E para onde queres isto? Onde Xa lle está, vas a eso botar? vai despois, cando queden 10 Ai, bueno, minutos... macho, que hecho de todo, non sei. Perfecto, moi ben. Moi ben, Isa, desde logo, sí, señor, estás entrenada. Non, pois, mira, eu, de verdad, collínlle así un pouquiño de manía ao ver eso, dixen, pobres animais, Dios mío, eso é, por eso, para que entendamos aí, emborrachalo o pato e anda cunha menopea todo o Mi día. madriña Oiches? querida, pobre mi madriña querida. Bueno, pero non é o caso, aquí tratamos No, ben. no. Aquí tratamos ben, ademais buscamos a veciños. Home, Galicia, aí buscamos está. a veciños, non andamos por aí, Sí. por americanadas. Esa pa un apuro, o millor é isto. O mellor é isto. Sí, sí. O mellor é isto, sin ninguna dúbida, Pois xa te o deixo aquí, xa acabei o chollo. Xa acabaste o chollo. Xa te vas logo. Viñate ver, claro, porque dixen, eu atopei e dixen, non, levo ya aquel, dalle valor a estas cousiñas que eu que o sei, e daquela. Vale. Moi ben. Pois nada. Ois. Voute ver. Pois moitas gracias. Vas a vir despois? Xa virei, sí. Sí, traes un tupper. Xa virei. É que a mí non me queda ningún. Bueno. Traes un tupper, Por que sí. será? Desta vez nos teño, que chos devolvín outro día. Sí, é verdad. Desde outro día hasta hoxe se pasaron uns días. Aquí Bueno, moi ben. pois veña, despois veño probar Veña. eso, vale? Vale, Pero Isa. cun pouco foie, Cun pouco fíjalo. Nada, solamente vai eso. Está Vale. cociñado, non te preocupes. Veña, chao, Un chao. biquiño, chao. Caña, Meixeiras, dalle caña. É moito esta Isa, É moito. O galego mola. Ten aí nas redes sociais o seu hashtag, a súa páxina. Hasta escribeu un libro e todo con palabras en galego, moi bonito. Non hai cousa máis bonita dun pobo co seu idioma. Ademais, o chulo que é, eu non deixo de aprendelo. Que eso é o bon. Porque eu ainda fai pouco, que descubrín coandro. Digo, coandro? Que o coandro? Que o como se llama? O cogombriño. Cousas esas así, é unha chulada. Bolboreta xa o sabía, está un dicindo aí Bolboreta. Bolboreta eres ti, eres moi Bolboreta. Eres moi... moi Bolboreto. Vale, tralla a tope. Mirade unha cousa, deixádeme, é o chisco deste ollo, vale? Que dore ben e que torre ben esta carne e vémonos agora. Adiantei, pasei por unha pataquiña, como recende, que rico, Pasei unha pataquiña pola sartén, botade demais, se queredes. E agora, importante, unha copiña de coña. Collemos un chistillo. E aí vai, para apurar a queima do alcohol, e de paso, vai queimar un pouquiño. É o que vai a dar o sabor. Sabedes cando facemos, e cando decimos aquí, onde saca cantidad de sabor cando facemos, bueno, calquera flamexao, non? O que pasa é que hai cousas en donde, para min, son pasos esenciais. Falo de recetas pechadas e recetas abertas. Hai pasos pechados, por exemplo, cando facemos este tipo de estofados, un flamexado de coñac, é básico. Pero cuidado, que cando facemos tamén o lumbrigante con arroz, nótase, Se non o leva, nótase. É moito. Moi ben.
Non vos preocupedes que isto vai se queimar, todo este alcohol. Paramos o chollo. Esta non é a tapa. Esta non é a tapa. Esta sí, non vale me calquei. Ahora. Listo. Engadimos as pataquiñas. E a salsiña xa que se formou aí, Solamente con ese flamexado, vedes? A diferencia. As patacas están así. Están duras, Vedes que prácticamente non dou cravado o garfo nelas. E vos lo dijo sinceramente, Para mí esto estofado, inda que non levase pataca, solamente que a castaña, váleme perfectamente. Incorporamos 2 follas de loureiro e un chisco de un vinagre doce, un Modena, balsámico. Son torpón, verdad? Son torpón. Tamén soluciono, Cando as fajo, tamén soluciono. Ben. Castañas para dentro. Bueno, están cocidas, algunhas están rotiñas. Por lo tanto, vos podedes imaginar como se vai a conformar esa salsa. Vades ben. Vos se imaginades moi ben. A partir de agora, cuidado cando metemos as cousas na tarteira. Aquí non queremos romper nada máis. Cubrimos cun caldiño. Aí está. Quieto, se precisa algo máis. Despois vai. Eso. Eso. Agora, tapamos 40 minutos. Incorporamos o machucado 10 minutos máis. Apagamos o lume. Deixamos 10 minutos, que repose 10, 20 minutos, eso, pajadiño. O repouso tamén é importante, eso, para enzaligar todo. Poñemos na mesa e fannos palmas cas orellas. Vémonos agora, aí na esquinilla, no chisco deste ollo. A tapa. Bonito é o faisán, e bonita é a receita que nos curramos hoxe no Estache Bo. Nunha pota torramos ben o allo, o fígado e a rebanda de pan. Retiramos e machucamos xunto co perexil e un chisco de sal. Na mesma tarteira marcamos a carcasa, retiramos e incorporamos o faisán previamente salpementado e enfariñado. Incorporamos a copa de coñac e flamexamos. Engadimos a folla de loureiro, as patacas fritidas e o vinagre. Cubrimos con caldo de carne ou polo e cocemos uns 40 minutos. Embarcamos co machucado, as castañas cocidas e fervemos a lume medio 10 minutos máis. Empratamos e listo para comer. Outro xeito de estufar un faisán. E garantizo de que está moi bo. A cebola caramelizada, botamos por enriba. Por que leva mazá despois? É a parte ácida. Xuntamos o caramelo, o doce da cebola, a castaña e tal, e despois relamos un pouquiño de mazá por enriba e queda perfecto. Cos ingredientes que leva podedes imaginar máis ou menos o sabor. Bueno, vosotros imaginade porque eu, no meu caso, vai a ser real. No meu caso, é no de algún compañeiro máis, que está facendo así agora xa para meterlle en man a este pratazo. Bueno,
Nada, despídemo hasta outro día, sede moi felices, máis que nada porque se vive mellor. Non hai outra cousa, sendo felices. E senón, nos forzamos a ser felices. Tamén, porque se vive mellor. Un biquiño e unha aperta. E ata outro día. Chao. Ñam.